Bueno, tipo vamos ser presidente do club que non hai outra persoa que queira facer ese cargo deles. Estamos nunha xestora e como tal xestora alguén tiña que facer de presidente e neste caso me tocou a mí. Home, non hai dúda ninguna que o Club de Remo Chapela a mellor temporada, desde o meu punto de vista, foi o ano 2012 onde estivemos na final da Concha. E iso é algo que para este club é histórico e inolvidable. Bueno, sí temos apoio, pero nunca é suficiente, non? O apoio neste deporte é un deporte moi caro, un deporte que ten moitos gastos, porque os rapaces no mar teñen que estar sempre con azodia, os materiales dos barcos son super caros, e, bueno, con moito sacrificio vamos levando adiante o tema, non? As instalacións que estamos aquí desde fai 2 anos, con deficiencias de construcción indiscutiblemente, pero que, bueno, son instalacións novas e que dan un servicio bastante asequible, bastante favorable para os traballos. E o tema do material, bueno, pues nos últimos anos nos preocupamos moito de meter material. Temos, creo que un material de última generación bastante bon. Nos queda un tema que, bueno, habrá que pensar nos próximos anos que comprar unha cariña nova, que se chama un platanito, non? Que todos estamos con ilusión de poder algún día chegar aí. Como sabedes, o ano pasado foi un ano difícil, temos un novo proxecto con xente da canteira, xente nova toda, rapaces moi xóvenes que o ano pasado, por desgracia, descendemos de categoría, estamos na Liga B. O objetivo, indiscutiblemente, é intentar o ascenso. Non quere dicir que se vai a conseguir este ano, sino que habrá que o proxecto siga crecendo, o proxecto é ilusionante e bonito. Esperemos que, se non este ano, nos próximos anos ascender a categoría e estar entre os primeiros, volver a estar entre os primeiros da Liga Galega. Agora, neste momento, creo que están salindo 4 días a semana. Entre 3, tamén estamos con 2, aumentamos a 3, e neste momento creo que, tampouco vou asegurar moito, pero creo que estamos, si é que se completa a tariña, para poder salir, creo que salimos 4 días a semana. Igual nos espero que este entre os primeiros da Liga Galega, é dicir, tampouco hai nosa ilusión e a nosa meta é a CT. Eu creo que na Liga Galega é importante e que debemos traballar por ela, e están entre os 5 primeiros que a ilusión deste club, que estuvo hasta o ano pasado, e queremos que a meta debe ser estar entre os 5 primeiros da Liga Galega. Sometimes when I call you, I just feel like hanging out, you're not getting any older. Sería un paso importante os medios de comunicación. Sería importantísimo que isto volvermos ao tempo onde foi televisada. Iso é moi complicado. E, bueno, como deporte, diríamos, de minoritario que é, e seguirá sendo en Galicia, o que hai que seguir traballando con ilusión e con ganas e intentar darlle o máximo impulso posible. Pero eu creo que os medios de comunicación son fundamentales para que estes deportes vayan para aí. E, sobre todo, o Club de Remo Chapela é unha potencia en Galicia, sobre todo en remo femenino. Non hai dúda que no remo femenino somos unha potencia e que temos as campeonas de España e que aspiramos a volver a ser campeonas de España. Por tanto, creo que é importante e que hai un apoio importante do pueblo de Chapela.